Bueno, vamos ahora outra vez coa unidade móvil que vai a estar na carpa da Sociedade Juvenil Galega de Química. Temos ali outra vez a Andrea e a Carla. Andrea, escoitasme? Sí, Moi escoítate. ben, pois nada, a ver que nos traen estes amigos. Pois mira, agora imos facerlles unha entrevista á Sociedade Juvenil Galega de Química. Hola, Perfecto. que é o que nos traedes hoxe á feira? Nós traemos experimentos de química. Pois podesme explicar cales son e como son? Sí, claro, pois claro que podemos explicarche. Nós vamos a querer facer aquí un experimento por Expand. Sabes o que é o por Expand? É o das caixas de comprar. E aquí un experimento con chamas. E naquela mesa de ali os meus compañeiros van facer outros experimentos diferentes. Van facer neve artificial, van facer esferificacións como Masterchef, e van pintar con con tinta invisible e todo. Bueno, pois explícame un pouco este de aquí. Vale, que vou explicar o experimento. Xa che dixen que isto é o por Expand, non? É o poliestireno, como se chama realmente. E o que ten de especial é que é moi lixeiro. Non pesa nada, é moi blandinho, mira, toca. Que tal? É o que ten de especial. E por iso se utiliza para protexer os obxetos. Pois eu o que vou facer neste experimento é quitarlle o aire que ten dentro, que é o que fai que sea así tan blandiño, e vou deixar únicamente o sólido, que é o que nós queremos ver agora. E para iso vou utilizar isto. Sabes o que é? Para quitar esmalte ou algo así. Como se chama o quitasmaltes? Chámase acetona, porque entonces a acetona o que fai é levarse moi ben co poliestireno, entonces retíraio e todo o aire que ten dentro mándaio para fora, deixando solamente o sólido. Entonces no que vou facer no experimento é engadir un pouco de acetona, ou valo engadir ti, e vas a ver cuánto sólido temos en realidade. Vale, pois vamos a ver como facemos isto. Un pouco de acetona, mira, boto unha gota e desaparece, casi. Ala, xa non queda nada. Como vestes, casi todo o poliestireno é aire. E solamente queda o sólido. Agora podes probar ti. Allei. Parece maxia. A verdade é que sí que parece máis así. Ala, xa non queda nada. Pois este é o poliestireno, este é o sólido. Cando lle quedamos todo aire xa non queda nada. E este é o noso primeiro experimento. Se ves por este lado, claro. Bueno, pois vamos a pasar ao segundo. Hola. De que va este experimento? Este experimento de aquí, pois bueno, imos identificar cores, imos identificar metales a través dunha cousa que me gusta moito que é o lume. A min gusta moito o lume, ademais agora estamos tan preto de San Xoán que hai que facer lume, a que sí? Sí. Entonces, basicamente, temos aquí unhas disolucións de los metales da táboa periódica, sí, desta zona de aquí, esta zona de aquí, todas son metales. Entonces, eu quero saber identificar o metal. E para iso, que utilizo? Utilizo unhas disolucións destes metales. Collín estes metales e puxenos nun líquido. Vale? Entonces, eu, como son un pirómano e me gusta moito o lume, unha forma da que me gusta facelo é vendo como queima. Entonces, vou coller un trozo, un anaco de algodón e vou no somerxer nunha destas disolucións. E a ver, de que cor é o lume? En xeral. Vermello. Laranxa, vermello, a que sí? Vale, pois eu vou coller isto, trozo de algodón, e vou coller esta disolución de cobre, que é verde, que bueno, dicen las leyendas que esto es lo que bebía Hulk, e vou no queimar. E ti dixeches que a cor do lume é vermella ou laranxa. Eu se queimo isto, que cor ten? Ten cor vermella ou laranxa? Se vemos, Non. está tendo unha cor verde. ¿Sí? Vemos aí unha cor verde. Entonces, Ahora, cando arda o alcohol, vexo verde. e mira por aí abaixo. Por aí abaixo de todo está sendo azul xa. É dicir, esta llapa, esta chama, non é exactamente soamente o lume como tal, senón que está queimando tamén un elemento. E ese elemento é o cobre, que nos está dicindo que é verde. Entón, isto para que nos serve? Pois nos serve basicamente para
dependendo de que cor teñamos no lume, saberemos identificar que elemento temos. Este foi o cobre, pero podemos ter, por exemplo, o litio, que o litio vai arder dunha cor ben diferente. ¿Sí? Mira o cobre ahora como se pon azul. Ahora o cobre está sendo azul. E ahora collemos o litio, chuc, e de que cor é? Vermello. Vermello. É vermello. Cuidado, non te queimes. O extintor, Hai auga. son eu. Hai auga. Son eu. Entonces, basicamente iso, mira, e agora temos o vermello e o azul, e se xuntan as cores e forman aí o laranxa porque, bueno, porque arde. Entonces, para que nos sirve isto? Para poder identificar que elementos temos dependendo de que cor teñamos no lume. Vale? ¿Sí? Gustou vos? Ahora mira, aí vistes algo de polímeros, pero vamos a complicarlo un pouco máis facendo neve artificial ali. E despois pintando como tinta invisible. Vale? Vale, moitas grazas. Hola, moi boas. Que é o que traedes aquí a Culler Ciencia, estos experimentos? Pues mira, aquí por ejemplo vamos a hacer nieve artificial. Para ello vamos a utilizar poliacrilato de sodio. Entonces ya hemos echado aquí un poco y ahora necesito a alguien que le eche agua. Echa, sin miedo. Tienes que ponerlo en vertical, así. Vale, y ahora hay que remover. Con las manos, sí, no pasa nada. Ahora les doy servilletas para que se limpien. Con energía. Ayuden ahí. Vamos a echar más agua. Va cambiando la textura, ¿no? Y además también está creciendo. Ahí. E isto sería neve artificial, verdade? Sí. Esto es lo que se utiliza, por ejemplo, en las películas. O también es lo que se encuentra dentro de los pañales. Por eso cuando pues, el bebé hace pis, se hincha. Mira unha cousa, Andrea. Dime. Dille que se pode aproveitar toda a neve que estamos tendo hoxe ao longo da feira, porque hai unha especie como de polen que parece neve. Digo se iso tamén é parecido a isto. É unha broma. É unha broma, Vale, é unha broma. É unha broma, Andrea, nana, podes continuar. Como? Que Era acabas unha de broma, dicir? Andrea, que aquí estamos cheos de pole e parece todo neve. Estou te descentrando. Nada, sigue con tua maravillosa entrevista, que está indo moi ben. Vale. Agora vemos pois que como que está quedando máis a textura da neve, verdade? Efectivamente, sí. Si quieres puedes tocar también. É moi gustoso de tocar, Moitas grazas. Nada. Vamos a pasar ao último experimento. Hola, moi boas. Moi ben, mira, que é o que nos traedes aquí este experimento de aquí? Pois mira, aquí estamos facendo moitos experimentos para os cativos. Nesta zona de aquí o que estamos a utilizar son pinturas invisibles. Eles veñen aquí, collen zumo de laranxa e dibuixan, fan un dibuixo. O que pasa é que, claro, aquí o que están a dibuixar non se ve. Queda completamente invisible. E nós somos capaces, con ciencia, de transformar este dibuixo que é completamente invisible nunha obra de arte. E des como aí, ao botar o betadine en riba do zumo de laranxa, de repente descubrimos ese dibuixo secreto. Eso que facemos aquí, pero, por exemplo, a miña compañeira o que está a facer é cociñar. Está a cociñar, pois, unha receita de cociña molecular, está xerando esferificacións. E por que pasa iso? Que de non haber nada co zumo de laranxa a botar a betadine e que xa se ve o debuxo? Pois mira, aquí o que temos son unha papel que ten a celulosa, é un material que ten o papel, despois temos o betadine, que ten iodo, e por outra parte temos o zumo de laranxa, que o que ten é, sobre todo, vitamina C. E esa vitamina C e ese iodo que fan son reaccións químicas diferentes que dan estas dúas cores. Entón, podemos facer con outra cousa que non sexa zume de laranxa, podemos facelo, pois, por exemplo, con, non sei, auga. Pois mira, con auga non sale porque necesitas a vitamina C, pero, por exemplo, podelo facer con un limón, ou con Fanta, ou con unha bebida que se ten vitamina C,
que xa ves que aquí o pon, funcionaría. Moitas grazas. Pois vamos a pasar agora sí ao último experimento. Este de aquí... Pois aquí o experimento que temos é un experimento de cociña molecular. O que facemos son esferificacións, que son unhas pelotiñas así pequeniñas, que por fora son sólidas, pero por dentro teñen líquido. Entón ti as metes na boca e estoupan. É moi sinxelo. Nós temos aquí distintas cores. Por exemplo, podemos coller a cor vermella, que o que ten é alxinato, que é un polímero, un elemento químico. E cando collemos un pouquiño e o botamos nesta disolución que ten auga cunha especie de sal, unha sal de calcio, de repente o que vedes aí son como pelotiñas. Védelas aí perfectas. Sí. Pois agora, se as collemos cunha culler, somos capaces de sacar pois estas esperiñas. Que pasa se as estoupamos? Pois que de repente sale todo o seu líquido. Por que pasa iso? Isto é como a cociña, non? Pero por que pasa? Pois mira, o que temos aquí nestos boteciños é un polímero que se chama alxinato. E ese alxinato, cando está aquí, está líquido porque están soltos. Pero no momento no que o alxinato entra neste recipiente que ten calcio, únense todos uns aos outros. É como se as moléculas se deran a man. E ao darse a man, a parte de fora das gotiñas queda sólida. Bueno, pois moitas grazas. Ata aquí estas preguntas á Sociedade Xuvenil Galega de Química. Moi ben, grazas, Andrea. Bueno, xa podes volver para aquí, menudo traballazo que fixeron as nosas reporteiras.